A inteligencia artificial está por todas partes, dende coches que conducen sós ata o recoñecemento facial que usamos no móvil. Está aprendiendo constantemente do mundo que a rodea. Pero, paramos a pensar como aprende exactamente a IA a ver o mundo? Pois ben, aprende de nós, os humanos. E aí onde a cosa se complica. Hoxe imos investigar precisamente iso, o pequeno, pero crucial, fallo humano que vive dentro da máquina da IA. A ver, botémosle un ollo a isto. Para un coche autónomo, unha rúa non son edificios, nin árbores, nin sinais. Non, é un caos, un batiburrello de millóns de puntos de datos en 3 dimensións. É basicamente ruido digital. E para que todo isto teña algún sentido, fai falta que entre en xogo un humano e lle puña nome a cada cousa. A ver, isto daqui é un edificio, isto é unha árbore, e isto é a estrada. A pregunta é, que ocorre se eses profesores humanos non se poñen de acordo? A lógica dinos que se poñemos a 10 expertos a etiquetar a mesma escena, todos deberían chegar ao mesmo resultado, non si? Pois uns investigadores decidiron poñer isto a proba, e o que descubriron revela unha senda fundamental na forma en que estamos a adestrar as nosas IAs máis avanzadas. O nome técnico para este proceso é segmentación semántica. Para que o entendamos todos, imaginemos que lle damos a un ordenador un libro xigante para colorear por números, pero con millóns e millóns de puntos. Cada cor representa unha categoría, o azul para a estrada, o verde para a beirarrúa, o vermello para un coche. O obxectivo final é que a IA aprenda a colorear a imaxe correctamente e la soa. Para resolver este misterio, os investigadores montaron unha especie de escena do crime digital. Así que imos ver como foi o plan e a coñecer os nosos 10 sospeitosos principais. O plan foi moi meticuloso. Primeiro, escanearon unha rúa de 30 metros. Despois, puxeron a 10 expertos a etiquetar cada un dos millóns de puntos. E aquí ven o interesante. Para subir a posta, pedíronlles que repitisen todo o proceso un mes despois. A gran pregunta no aire era, coincidirían as súas historias? Ou, aínda peor, acabarían contradicíndose a si mesmos? E ollo, a tarefa non era pequena. Tiñan que clasificar 4 millóns de puntos en 9 categorías distintas, dende o que é claramente estrada ata cousas máis ambiguas como o mobiliario urbano. Sobre o papel parece sencillo, verdad? Pois ya veremos que a cousa ten miga. Moi ben, coa escena xa preparada, os nosos detectives de datos comenzan a peneirar as probas, e as primeiras pistas non tardan en aparecer. E vel aquí a primeira proba contundente. Todos eses puntos vermellos que vemos na imaxe, pois ben, cada un deles representa un desacordo, un punto no que os nosos 10 expertos non foron quen de pollarse de acordo. E o importante é que non son un par de fallos illados. O desacordo está por todas partes, casi como se fuesen pegadas digitais espalladas por toda a escena do crime. Isto lévanos directamente ao corazón do problema. A suposta verdade fundamental, eses datos cos que adestramos a IA, resulta que non son unha verdade obxectiva e absoluta. Son subxetivos. As nosas 10 testemunhas expertas contaron, en esencia, 10 versións lixeiramente distintas da mesma historia. Cando os investigadores comenzaron a furgar máis a fondo, un culpable inesperado saiu á luz. E non era ningún obxeto complexo ou raro. A gran maioría dos desacordos, case todos eses puntos vermellos que vimos antes, concentrábanse nun elemento do máis común, o bordo da beirarrúa. Onde comeza exactamente a estrada e onde remata a beirarrúa, pois parece que ninguén o ten de todo claro. Imos poñerlle cifras a isto. Case un 6% de todos os puntos que alguén etiquetou como bordo foron inconsistentes. Pensemos un segundo no que isto significa para un coche autónomo. É un 6% de incerteza sobre onde está o límite exacto da estrada. Iso, cando se vai a certa velocidade, é unha marxa de erro que dá que pensar. Esperade, que a cousa non remata aí. Os investigadores calcularon algo que chamaron a taxa de discordancia. E para o bordo da beirarrúa, o resultado foi brutal. Por cada punto no que todos estaban de acordo, había máis de 3 puntos de desacordo ao seu redor. Vamos, que a ambigüidade superaba por moito, pero moito, ao consenso. E agora ven o gran xiro argumental. Resulta que os expertos non só discrepaban entre eles, senón que se contradicían a si mesmos. Cando se trataba do bordo da beirarrúa, o 100% dos etiquetadores cambiaron de opinión sobre o seu propio traballo cando o repetiron un mes despois. O 100%. Ao parecer, a nosa propia percepción da realidade non é tan estable como pensamos. Vale, de acordo. Queda claro que os humanos somos inconsistentes. Pero a pregunta do millón segue aí. Impórtalle isto realmente a unha inteligencia artificial superpotente?
Chegou o momento de ver a proba concluente, a que conecta directamente a inconsistencia humana co rendimiento da máquina. A ver, un podería pensar que con datos abondo, unha IA sería capaz de filtrar todo este ruído humano e ao final aprender o patrón correcto. É unha idea bastante lóxica, non si? Pero é certa? Pois aquí está a proba definitiva. Os investigadores analizaron que era máis importante para que a IA aprendese ben, a cantidade de datos ou o grado de acordo entre os humanos que os etiquetaban. E os resultados falan por si sós. O acordo humano é un predictor moitísimo máis forte do éxito da IA, cun 76%, que a simple cantidade de datos, que só chega ao 31%. Dito do outro xeito, non se trata de ter máis e máis datos, senón de ter datos de calidade. Un sinal claro e consistente sempre vai ser mellor que unha montaña de ruído. A calidade esmaga a cantidade. Como din os propios investigadores no seu estudo, non son só os datos en sí, son as decisións, os acordos e, sobre todo, os desacordos humanos os que ao final determinan como unha IA aprende a ver e a interpretar o mundo. Entón, despois de toda esta investigación, cal é o veredicto final? Que nos di este fallo humano sobre o futuro da intelixencia artificial? O veredicto é claro e sinxelo. Unha IA só pode ser tan boa como os seus profesores. E se os seus profesores, que somos nós, somos subxetivos e inconsistentes, pois a IA vai herdar exactamente eses mesmos fallos. En resumo, se temos que quedar con algo que sexa con isto. O futuro da IA non depende só de ter algoritmos máis potentes ou máis datos. Depende, e moito, da calidade e da consistencia deses datos que lle damos. E sobre todo temos que aceptar que esa verdade que lle intentamos enseñar ás máquinas é en realidade moito máis desordenada e subjetiva do que nos gusta admitir. E todo isto lévanos a unha pregunta final que dá que pensar. Cando construímos unha IA, non estamos só escribindo liñas de código, estamos intentando codificar a nosa propia e imperfecta percepción da realidade. Entón, se nin sequer os expertos se poñen de acordo sobre algo tan básico como onde remata unha virarrúa, como podemos esperar que as nosas máquinas o fagan? Quizá o maior reto da inteligencia artificial non sexa un reto técnico. Quizá sexa un reto fundamentalmente humano.